cando falamos de visibilidade en Erasmus Plus, estamos a referirnos a que o proxecto sexa coñecido máis alá das persoas participantes, é dicir, facer o proxecto visible á sociedade. Podemos mandar información aos medios de comunicación, publicar o que acontece nas redes sociais, ir a onde está a xente e falar do noso proxecto, preparar folletos, cartéis, ou mesmo vestirnos para a ocasión e realizar unha actividade de rúa que chame a atención. DEOR é a difusión e aproveitamento de resultados, do inglés Dissemination and Exploitation of Results. Os resultados dos proxectos son moi variados. Temos por unha banda os tangibles, aqueles que se poden ver ou tocar, por exemplo, unha guía de recursos, un xogo de mesa, unha páxina web con contidos de interese para outros grupos ou persoas. E logo temos os resultados intangibles, como a adquisición de competencias. O primeiro é ter claro cal é o resultado que queremos conquerir e a quen lle pode ser de utilidade. Quen é o grupo destinatario dese resultado? Cando temos definido o grupo destinatario, hai que pensar en como lle imos facer chegar o resultado, asegurándonos de que o reciban nas mellores condicións e saiban de onde ven. Evidentemente, haberá resultados que se perdan polo camiño e outros que acabarán nos lugares máis insospeitados. Non podemos controlar todo. Tamén pode ser que o noso resultado sexa empregado dun xeito diferente ao que imaginábamos, e mesmo que cada quen o adapte ás súas necesidades. Por iso, é aconsellable saber a quen lle chega o resultado e pedirlles amablemente que lles pareceu, se teñen comentarios ou suxerencias. Noutras palabras, saber do aproveitamento do resultado. Se planificamos a estrategia de visibilidade e difusión e aproveitamento de resultados dos nosos proxectos, podemos facilitar que outras persoas e entidades coñezan Erasmus Plus e que os resultados sexan de utilidade para máis xente.